Valuria, o fogar das renegadas. Acabas de entrar en Valuria, o teu espazo irreverente para cuestionar a realidade desde o humor e a rebeldía. Se tes unha mente crítica que pon en dúbida o establecido, este é o teu espazo. Eu son Laura Veiga. Eu son Sergio Casal. E aquí comeza Valuria, o fogar das renegadas. Un espazo de Obradoiro Digital Galego e Twitch en galego. Muchas tardes Dios mío. esta convocatoria. Bueno, eu con melatonina escoitando a Mariano Rajoy cerramos directo. Subimos a revista. Sería un pouco a miña vida, verdade? ¡Viva el vino! Pois un pouco así me está sentando. Un pouco así. Bueno, pois benvidas ao quinto episodio de Valuria. Que che parece estar no quinto episodio? Isto vai como un cohete, E aparte, non quero ser eu a que empece rajando, pero se nos estropeou un pouco a sorpresa de quen era a convidada. Por qué? Porque normalmente sempre aparecemos nós primeiro. Así. Pode ser que non entraba. Vale. Pero isto que? Entón, que facemos agora? Bomba de fume como se non Sí, pasara porque non nada? había ninguén, ademais. Vale, Entonces, es buenos verdad, días. es verdad. Pues continuamos así. Bueno, ¿qué te parece estar no quinto episodio? Oh, wow, quinto episodio xa. Pois moi ben, a verdade. Estou moi contento por iso. Que ben, que ben. Bueno, como vedes no título, hoxe imos falar de música. Wow. Pero Música claro, así en xeral, música. Moi amplio. sí, claro, pero isto é Valuria. Entón vai ser música desde un Daquela punto de vista bastante particular. Vale. Ti que música crees que soaba en Valuria? Eu pensei no outro día e dixen todo isto que é así moi pagán soname sempre a death metal ou cousas así, pero como non sería moi noso e creo que estamos resignificando que Valuria, creo que hai unha canción que ten unha mezcla de ese xénero musical con outros moitos, se lle pode chamar música, que o define moi ben e que imos reproducir agora para que todas poidades disfrutar no directo. O título é Gangrena, para que non as coñeza, para que non coñeza o temazo. Imos aló. Imos Gustaría ser un cantante heavy y ser famoso, ¿sabes? Y, por ejemplo, esto ya es un paso para aquí mismo. Ponte de pie. Venga, vamos. Ponte de pie y venga, canta. Oye, he ido con mi moto, la pierna me he roto. No quería ir al médico, de nada tenía un poco. ¿Qué coño tengo en esta pierna? Creo que me la van a amputar. ¡Gangrena! ¡Tengo gangrena! ¡Qué fuerte! ¡Muy bien! O peor é que lle aplaude, que é o que non entendo. No entendo. Pues mira, me parece unha resposta super elaborada, porque eu ia dicir palitos así Buah, pues eu creo que estaba máis evolucionada. Creo que xa chegaba a eses niveles. No, é verdad. Entonces, eso, eu sinceramente creo que sonaba eso. Que sonaba Gangrena, probablemente. Pues me parece moi ben. Vale. Primeiro hai que xogar. Non sei cantas persoas hai en directo, pero bueno, iremoslo repetindo despois. Este programa nace dunha teoría que me fixen eu. Non sei hai canto. Non sei, a Porque nos... levo como un tempo así desenvolvendo. Sí, aparte... Foi como pasando por distintas fases. Entón, necesitamos a colaboración das persoas que están no chat. Tedes que poñer en orde de preferencia os vosos instrumentos favoritos. Percusión, vento e corda. Non hai trampa. No, é simplemente para xogar. Claro. Para nada un psicoanálisis absoluto de vuestra... de cando ides morrer e todo polo estilo. Que somos chamáns, non Es verdad, esquedades. sí. Mentres facedes iso, pois imos darlle a benvida á primeira persoa que me escoitou esta teoría e que non apareceu por aquí en ningún momento, Lidia. Hola. Hola. Sí. ¿Qué tal, Lidia? ¿Cómo estás?
Canto tempo sen verche? ¿Qué tal? Bueno, Siento deciros que hay personas que me vieron antes. Oh. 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 Podemos ir poñer... Laura, dime. Podes repetir a pregunta? Ah, sí. A pregunta é que tedes que poñer en orde de preferencia os vosos instrumentos favoritos. Percusión, vento e corda. como imos chamar a este espírito Temos que poñerlle un do nome. bosque Es verdad. de Valuria? Xa, temos que pensalo, ou deixádenos tamén no chat algunha Sí, tamén suxerencia. podes deixar sugerencias. Moi bien. Vale, pois eso, unha vez tendo Unha clara a vez- pregunta, Toca a pregunta de rigor para Lidia. ¿Por qué te consideras unha valura? Que consta que eu pensei esta última semana. A ver, wow, Está dándolle wow, voltas. ese é un novo récord, a ver, creo que non hai nada máis valurio que descargar Twitch por poder entrar e comentar no chat de Valuria, non? Eu Eso É non bastante, a verdad, é bastante, está no top, sí. Es sí. verdad. non tiña Twitch antes. Síntome super abuela co Twitch, de verdad. Buah, claro, e que ademais o sea, non tiña Twitch, descargou uno para comentar en Valuria e agora está en Valuria. Pode ser como super evolución. Sí, a verdad que sí. Bueno, eu es que non podo criticar nin decir nada porque eu teño que decir que antes como que abrín o Twitch para darlle a seguir a Twitch en galego e como sabedes é quen nos está hosteando este maravilloso directo e eu dándolle a seguir e resulta que ni siquiera tiña a sesión iniciada porque xa o sigo, o cual ni siquiera é unha sesión que sea a miña personal, é dicir que eu, sí, estamos aquí facendo directo, pero é un pouco daquela maneira, o sea que si somos todos moi valuros aí e valuras actuando do mesmo xeito. A tope. Regular. Un pouco regu, a verdad. Sí. Non Pois me sí. sinto tan mal. Bueno, Lidia, queres facer autopromoción? Este é o momento, despois non vai. Autopromo. Non sei como facerme autopromo. A ver, conto quen son. Son Lidia. Supoño. O outro día no directo de Nes sentíme super identificada porque decía que, o sea, sempre dice que non está facendo moitas cousas, pero está facendo moitas cousas. Pois un pouco eso, non sei, a ver, teño o proxecto musical sola, de guitarra e voz, estou na Escola da Rata, que mola moito, gravaremos próximamente cousiñas e haberá concerto, esperamos, pronto aquí cerquiña tamén. Bueno, podes escoitar Polisón, que está na Galega Audio, un podcast super guai de música, donde non sei eu como iría esta clasificación que ten Laura feita dos instrumentos, pero bueno, que mola e aí tamén estou participando. Non sei. E aparte das clases de canto. Sí, Eu teño unha pregunta con respecto a iso, con respecto a... As clases de canto, porque por ser profe de canto. Eu teño unha pregunta, vale? Vou non plantear. Venga. Eu outro día participei nun karaoke, vale? A min, a pesar de ser unha persona bastante introvertida, resulta que para certas cousas pues, non teño ningún tipo de vergonza. Que pasou? Que chegou a hora do karaoke e me tocaba escoller canción e non era capaz de escoller. Entonces veume a mente que hai pouco faleceu unha grande estrela da música mundial como é Paquita la del Barrio. E dixen, teño que facerlle unha homenaxe e cantar Rata de dos Patas. Claro, ao mesmo tempo estaba pensando, o meu tono de voz que está aí oscilando entre barítono e baixo, non sei se lle cadrará moi ben. Bueno, pois resulta, non sei se hai, no, creo que non hai, porque non había ninguén grabando e non hai probas musicais, pero creo que non o fixen tan mal. Entonces, si quixera empezar desde cero, porque non teño ninguna experiencia en canto, pero a verdade é que me gustaría cantar ben. Como debería empezar para
cantar ben. A ver. Si queres cantes un pouco Paquita la del barrio. A ver, eu non digo nada, pero unha profe que empeza ríndose da túa pregunta. Porque a resposta sería como, chico, pues vai a clase de canto. Todos esperaban. Sí, no, supoño que indo a clases de canto. Sergio, Espera. apúntate. No, eu que sei, igual tamén desarrollas oído musical, canto máis música escoitas e máis cantas escoitando música tamén. Igual isto é unha pregunta estúpida, pero Clases de canto. Con Lidia. igual isto é unha pregunta estúpida. Necesitas bo oído musical para cantar ben? Lidia ríndose por segunda vez. No, non vou decir que sexa esencial, pero axuda moitísimo, claro. Axuda moitísimo. Claro. Claro, é o que digo, porque eu... Perdón, que te interrumpí, Lidia. Nada, digo que é difícil. O sea, se tú estás escoitando unha... Eu sei que, a ver, hai persoas ás que lles pasa e non pasa nada. Pero... Espero que a Sergio non. Se tú estás escoitando unha canción e estás cantando por encima, desafinado, e non te enteras de que estás desafinado, é chungo, claro. Vale, claro. Sí. Difícil. Claro, pero, por exemplo, eu se quixera empezar... Eu non cantei nunca. Bueno, cantei, pero me refiro ao que cantar, o que a xente normal entende por cantar. Non cantei nunca. Cantar na ducha non conta. Claro, non conta. Sería máis fácil... Canto de difícil sería empezar agora con 30 e moi poucos anos en comparación con se tivera empezado de peque ou se ter tocado algún instrumento me pode axudar. Se tocas algún instrumento axúdache porque xa estás escoitando música. Entón, Claro, además fago que sone máis forte que a miña voz e ese é o truco tamén. claro, obviamente. Nunca escoitastes a un batería cantar, porque cantan a veces. Oh. É verdad, sí que cantan, sí. Os amigos dos músicos. Os amigos dos músicos. Non entendí. Que son os amigos dos músicos, o cantante dos amigos dos músicos era o batería. É verdad eso. É que eu non sabía que os amigos dos músicos eran un grupo. Entón, empezaba mal o xiste. A cabeceira das conversas da Lobeira é dos amigos dos músicos. Oh. Es que non nos traemos os programas preparados. Este espíritu do bosque xa non me gusta tanto, Vou non meter nunha gaiola. Igual hai que silenciar outra vez, Espíritu do bosque, a ver, que pasa? Bueno, eu tamén quería preguntar, porque, claro, moitas veces eu falo con Lidia, Lidia me di, que estiven en clase de canto, saín como moi removida emocionalmente, ou estiven traballando emocionalmente esta canción, entón é algo que a mí me chama moito a atención, como se enfoca esta relación entre o canto ou a música en xeral e as emocións. O sea, quero dicir, que faz nas clases? Pois, claro, iba a dicir, é que depende, o enfoque depende de cada quen, pero, claro, para min non ten moito sentido, o sea, vou poñer exemplos bastante distantes, non? Pero non cantas igual un reggaetón que un fado, por exemplo, non? A nivel interpretativo, unha cousa é cantar por cantar e outra cantar o que estás cantando, non? Bueno, non sei se me estou explicando, isto é moi valuro tamén. O caso é que o enfoque vai... Eu sempre intento analizar as cancións e a mensaxe porque me parece importante, porque eu de pequena sempre me fixaba na letra das cancións e as cancións gustábanme pola letra. O sea, tamén pola música, non? Pero pola letra tamén. Entón, pois o que facemos é, como dice a miña profe, que tamén sigo sendo alumna de canto, como di a miña profe de canto, xirar a roda do actor dentro do cantante,
e dependendo da canción, pois daslle unha intención ou outra, claro. Se non hai... Se o emocional non está conectado, pois cantas todo da mesma forma, supoño. E facedes así exercicios prácticos, tipo, pois, por exemplo, de teatro ou... Sí, me encantaría. Sí, non ia sacar a referencia de Operación Triunfo, pero realmente sí. Necesito saber se eses exercicios se fan de verdad. Encantaríame. Facémolos algunha vez, pero guau, é como... É moi guai velo tamén, porque de repente... o sea, simplemente o feito de ter que expresar corporalmente, solo, xa é como algo que limita mogollón, normalmente, digo, non sempre, pero como que de repente os alumnos é como, ai, Dios, que teño todo o espacio da clase para camiñar, pero mellor vou andar en círculos, porque, sabes, é como ese reto. Sí, eso é super interesante. Unha vez en clases de teatro fixera un exercicio que era, primeiro tiñamos que actuar corporalmente como a nós, pero verbalmente dicir cousas que nós nunca diríamos. Ese me pareceu bastante sinxelo, pero logo tiñamos que facelo ao revés. Dicir cousas que nós sí que diríamos, pero actuar corporalmente de maneiras super diferentes. Eu non era capaz de fiar unha frase porque estaba tan pendente do que tiña que facer co corpo que non era capaz de fiar a frase. Laura, en realidad estabas vendo non caerte. Como? En realidad estabas preocupada por non caer ou algo así. Claro, iba a decir, a mí me parece un pouco como terapia psicomotriz ou logopedia ou algo polo estilo. Non é, en realidad, a mellor un pouco de terapia psicolóxica sí que se fai aí. Estás dicindo que tienes eu pensaba que ia a clases de teatro e estaba indo a terapia psicomotriz. Probable. No, pero sí que o penso, como a xente que vai a canto, ao final, tamén como que eres capaz de sacarlle un pouco un perfil psicolóxico, non? Tanto polos gustos musicais que ten, como por como se expresa a través da música. Me gusta esa teoría. Sí. Vale. Logo vou utilizar esta Miki herramienta. Pois vou aproveitar, porque claro, eu hoxe, pola tarde, cando acabei os meus queraseres, o veciño que temos empezou a poñer a disco móvil, pero ten unha disco móvil a todo trapo, vale? E sonaron, isto é verídico, é real, non hai ningún tipo de problema, pasámoslo moi ben, pero hubo disco móvil. E sonaron os seguintes temazos por este orde, e eu quero ver se me podes sacar un perfil socio-psicodemográfico da persona, vale? Sonou Ana Quiro, Danza Kuduro, El gallo sube e Chimo Bayo. Por ese orden. Cuidado. Cuidado. No es cosa menor, o dicho de otra forma, es cosa mayor. Claro, ante qué tipo de personas nos podemos atopar. Claro, te imagina que te chega un alumno e te di, estas son as miñas cancións favoritas. Ensínalle a porta de saída, subirle a tarifa, dice que se presenta. Non sei se podería facer un análisis psicolóxico, pero podería intuir a idade máis ou menos. Sí, anda por aí polos, que, 80, polos 70, 80. O sea, anos no, digo, ano no que naciu. Sí, ¿no? Iba a dicir eu, anos será entre 50 e 60. Bueno, claro. igual, lo que sei. Perfil psicolóxico, wow. Un jovencito nostálgico. Sí, claro, é que eu diría máis tirando como 40-50, porque 60 me parece moi maior para Danza Kuduro. Creo que ese como... Pero non o sei. Pero ao mellor era por facerlle un fanservice ao barrio. Teño unha anécdota. Isto non estaba preparado. Vale, genial. O outro día estivemos falando de que a miña vida ten anécdotas
curiosas. E ten que ser unha nova sección en Valuria. E pensamos en facer unha nova sección de Valuria. Isto non estaba preparado, pero, porque claro, este é o problema, que eu me lembro de que teño anécdotas cando xorde o tema. Me gusta. Eu fixen un intercambio a Alemanha e normalmente facíamos como cousas, pois excursións e cousas así en Alemanha, pero houve un día que nos invitaron a clases pois no seu instituto para que vísemos como fosen as clases. Ti podías ir a unha clase de bioloxía, a unha de matemáticas. Eu decidí ir a unha clase de español porque me parecía curioso. Entón... De Rosanxe a Bruce. No, e aparte sí que foi moi curioso, porque claro, nos cando nos ensinan inglés está mesturado o británico co estadounidense. Pero claro, como moitas veces non o coñecemos, non nos damos de conta de que está mesturado. Hasta ímos a Irlanda e non En nos esas entende. clases de español estaba mesturado español de España con español de distintos países de Latinoamérica. E claro, eu me quedei en plan, Dios mío, pero isto que significa? En plan, era como outro mundo. Era como outro mundo. E de repente, a profesora, que era unha muller de 40 anos, dixo, agora imos cantar a nosa canción favorita. Entón, puxeron Danza Kuduro bailando a Macarena. Bien. Toda a clase, o sea, imaginadevos adolescentes de 17 anos bailando a Macarena con Danza Kuduro de fondo en círculo. De brazola. Me gusta. Me gusta esa clase. Merece fondos públicos esa clase. Sí, verdad? Sí. Aparte, ela estaba super emocionada. Eu estaba con outras 3 persoas que tamén se apuntaran a esa clase de español por curiosidade. Estábamos os 3 mirándonos entre nós en plan, Dios mío, que es esto? Que universo? La culpa é vosa por ir a clases de español. Es que... Dios mío. Claramente. Sí. Sí. Bueno, dito esto... Moraleja, non vayades a clase. Non vayades a clase de español en Alemanha. Dito esto, eu creo que podemos poñer... Espera, Fran, non poñas nada. Primeiro, recordatorio de que poñades nos comentarios en orde de preferencia os vosos instrumentos favoritos. Percusión, vento e corda. Que lo necesitamos para más adelante. Sí. Así que... O programa depende de vos. Sí, es verdad, o programa depende de vos. El partido... El partido os lo exige. Edito esto mentres escribides, pero tamén estade atentas á pantalla porque agora Fran nos vai poñer o spot que temos de Obradoiro Digital, que é quen patrocina este espazo. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Parade. Como? Que dixo? Non entendín. Podes repetir, espírito del bosque? Eu voume asociar agora mesmo. Genial. Non o deixes para onte como fixo Valuria. Digo, porque estaba vendo o maravilloso spot de Obradoiro Digital Galego, que é a asociación a que todas as persoas que creades contido en galego deberíades asociarvos, porque é un xeito de estar todas xuntes, que teño, me acaba de chegar un chivatazo, unha mensaxe de que hai unha persoa, agora que estamos facendo o programa de música, que viu o outro día un capítulo de Valuria e quería trasladar un mensaxe moi importante ao directo ahora mismo. Vale. Entonces, que entre a súa mensaxe. Buenas noches. Desde la isla yo quiero aprovechar esta ocasión para felicitar a Sergio y a Laura,
por el gran trabajo que está haciendo con este podcast. Y también a Fran y a todo el equipo de Obradoiro Digital Galego, que con su labor están contribuyendo a la difusión de la cultura con mayúsculas. Y ya estaría. Desde aquí, gracias, Quevedo. O sea, sei que xogamos en diferentes ligas, nunca estarás á altura do noso podcast, pero, bueno, sempre se agradece os mensaxes de admiradores. Agora podemos correr un tupido velo sobre esta situación e continuar co programa como si nada. Que é esto? Queredes saber o que é en realidade? Resulta que empecé a facer un curso de inteligencia artificial aplicada a contidos multimedia feito pola televisión pública, polo Instituto de Radio e Televisión Española, e unha das cousas que nos están ensinando a facer é isto. Que cada unha os impuestos nos están ensinando a replicar e a falsificar voces de xente real. Espera, entón podemos dicir que estás utilizando cartos públicos para Valurio. Sí. Sí. Podemos dar La prevaricación, claro. Pues sí. O sea, Valurio Sergio, un facenda cero. Mira, a ver, o mes que ven. Lidia se fixo tweet para vernos. Sí. Estamos prevaricando con fondos públicos. Sí. Y aparte Quevedo nos envía ese saúdo. Podemos decir que Valuria está... No seu prime. No seu prime. Está no seu prime. Valuria somos todos. Sí. Bueno, además que está siendo o programa máis surrealista da historia. Confirmamos. Fran, antes de empezar o directo, non vou interrumpir moito, cousas puntuais. Pero que Fran? Este é o espírito do Ai, bosque. verdad, Fran espírito do bosque. está traballando arduamente detrás dos cables e das conexións para facer que isto sexa posible. Perseguindo o espírito do bosque para que non alíe cos botóns e coas voces. É que espírito do bosque é como un nome demasiado largo. Sí que hai que buscarlle outra. Vale. Bueno, xa que Rasputin. No, eso é no seguinte programa, falaremos sobre eso. Spoiler do seguinte programa. Sí. Vale. No, tócanos poñernos serios. Vale. Tema importante, porque claro, aquí en Valuria se raja moito, se dan opinións moi impopulares. Sinceramente, creo que a opinión que vou soltar agora pode que non nos acabe cancelando. Si nada nos cancelou hasta ahora, Xa. podemos darlle para diante, non hai problema. Bueno, podemos aproveitar que Valuria está no seu prime para afundir. Para fundilo. É o suyo. Eu creo que é o seu. Normalmente funciona así. Vale. É como o Zidane retirándose como a tarjeta roja por un cabezazo. Somos Zidane. Genial. Referencias de fútbol. Referencias de fútbol en Valuria. ¿Qué es esto? Genial. Bueno, a miña opinión impopular é que non me gusta a música. Wow. De feito era o programa para dicilo. Era o programa para dicilo. Claro, eu de verdad son super consciente do valor cultural que ten a música, eso non o vou negar. Lidia dicindo que fa por Dios. Lidia é profe de canto, eu estaba super a favor de traerla. E aquí hai xente que di que se desuscribe, pero a mí sí me gusta a música un montón. Entonces, nivelado. Está compensado, claro. Non vou suscribir, por favor. Eu fun a un concerto de Lidia. Ou dous. Eu diría da 3. A dous. Dous. Sí, creo que sí. Bueno. Fun a concertos. Quero dicir, eu xa probei e intentei que me gustara a música. E foches ao karaoke? Sí. Oh. 2 veces. Oh. Pero non flúen. Non flúe. O sea, de verdad, eu entendo o valor cultural, pero a nivel emocional eu digo no ocurre nada. Bueno. Entón, claro, é difícil.
Hai xente que non lle gusta o caldo tamén. Es verdad. Eso me parece peor. Claro. Entonces, ten que haber a viña do señor. Lidia, caldo ou música? Claramente. Me canchis. Bueno, pasado un pouco este... Embrollo. sí. Imos pasar a... bueno, primeiro, imos ver que contestou a xente do chat. Eu quero saber... Fran dixo corda de primeiro. Uf. Luz de tea, vento. Non sei ler ese nome de usuario. Vendetta. Vale, percusión V de primeiro. vendetta. Ah, V de vale, vendetta. vendetta. Dios, non estaba conectando nada, perdón. Percusión. Leo Capri Dinardo, corda primeiro. Genial. Moi bien, Dinardo. Alguén máis se quere mollar aquí? Eu non me acordo da última vez que fixemos esta teoría, entonces probablemente vai ser outro orde do que fixen, pero creo que era vento, percusión e corda ou vento, corda e percusión. Eu estaba tendo dúbidas. Sei que vento era o primeiro, pero non sei se corda ou percusión. Estaban por aí, máis ou menos. O meu é percusión, corda... No, Dios, oh, que horror. Oh, non vai que nadie con percusión de primeiro. Chusma. No, percusión, vento, corda. Lidia? Dios, é que non pode ser que non me acorde do que vas dicir agora da tua clasificación. Sei que non seremos... Bonito. Bueno, me callo, non fago spoiler, pero... Jova. Como boa galega direi que depende da clasificación. Depende en base a que clasifica. No nos vale. Porque logo xa falaremos das diferenzas entre instrumentos, pero así a nivel xeral. Vale. Ai, Dios. A ver. A ver. Vale, diría corda. No, espera, no. Vento. No, mentira. Corda. Corda, percusión e vento. Se vienen faltadas, Corda, percusión e vento. Vento de último. Bueno, vale. Vale. Imos soltar a miña teoría. Esta é a primeira... O sea, esta teoría xa foi testada previamente en varios grupos de persoas. Entón, pues, había que sacarlo ao mundo, non? Sí, Era o claro. momento. Genial. Eu teño a teoría é máis cos instrumentos que máis che gustan. O sea, non tanto polos instrumentos que toques, senón como cos que máis afinidade sintes. Porque, por exemplo, creo que podes tocar moi ben o piano, pero de repente pois escoitas un violín e dis, buah, que guai, aínda que non o toques. O sea, é máis por afinidade que por saber tocalo. Pero, vale, as persoas as que máis lle gusta a percusión, eu teño a teoría de que son persoas que parecen un pouco aliens que veñen a estudiar pues, como funcionan os seres humanos, en plan, como que conectan A e B, pero de maneiras que pues, ninguén faría, sacan conclusións que ti dis, Dios mío, pero ¿de dónde salió esto? Un pouco como ter ideas de bombeiro, ¿no? Logo, están as persoas de vento, que son persoas que eu creo que van moi a súa bola, en plan, como que viven na súa burbulla, todo isto en plan ben. O sea, como que son moi simpáticas, pero que non se enteran moi ben de onde lles veo aí. Que estás poniendo? Continúa. Sigue cavando a túa propia tumba. E logo, no, é que agora isto sí que é cavar a miña tumba. E a xente de corda, eu creo que son persoas moi rancias e clasistas que ademais eu creo que teñen aí un toque de pues, moita ambición, demasiada competitividade.
esta é a miña teoría. Entón, temos aliens, xente que non sabe de onde lle dá o aire. Pero tamén hai clases no vento, Sí, de eso falamos despois. Persoas rancias. Esta é a clasificación que temos. Podemos mirar no chat xa para dicir con nome e apelido. Wow, sí, E despois, unha pregunta importante. Moi ben. Dentro de persoas rancias e clasistas temos a Leo Capri Dinardo, Lidia e Fran. Que... Genial. As dúas persoas das que depende este directo están sendo insultadas. Sí, eu me para nada disuasorio para quen decida vir o próximo día. Logo temos xente que pues, non sabe moi ben de onde lle dá o aire, Sergio, e VT... Luz de Tea, perdón. Sí, Luz de Tea. Genial. E logo estamos pues, as persoas que somos un pouco como aliens, VT Vendetta e eu, porque ninguén máis dixo percusión. Estou... Por lo que sea. A ver. Pues no, o sea, a mí me parecen os mellores instrumentos, pero ¿quién soy yo para opinar? A ver, empezamos coas clases de locomoción psicomotriz, despois percusión, despois... Non me gusta a música, a ver. Estás dicindo que non te gusta a música e que a teu favorito é a percusión. Non me gusta a música, pero vou rajar das personas según que instrumento toque. Que escoitas alguén tocando un tambor. Sí, digo, jolín, pois que guai. Ou a xente tocando palitos, digo, joder, que guai. Por eso pensabas que en Valuria se tocaban palitos. Sí. Pois non se canta gangrena. En Valuria, percusión, 100%. Sí, a verdade que sí. Os movimentos así ancestrais, folclóricos, percusión a tope. Bueno, que pensamos desta teoría? E sobre todo, hai clases. No, eso despois. O sobre todo, Teño despois. unha lista de preguntas. Primeiro, que pensamos desta teoría? Esta teoría é para patentar esta teoría, Laura. A ver, agora que está grabada en Valuria, se alguén me cuenta, podo utilizar isto como recurso gráfico, en plan, esto yo ya lo dije. Mañá teño unha formación de registro de marca. Podemos perfecto. registrar a teoría. Vou a check. No es coña. Decías, de instrumento de corda, sempre me decías que a guitarra era unha excepción. Claro, aquí ven dos puntos que xa era o que estaba adiantando Sergio. Os cantautores. É o mesmo calquera instrumento, porque eu creo, esta é como a seguinte evolución da teoría, eu creo que percusión e vento madeira se levan moi ben e creo que corda e vento metal se levan moi ben. Eu creo que sí, o sea, creo que dentro do vento depende aí un pouco, o sea, como que son un pouco os máis cambiantes. Claro, o sea, porque eu, por exemplo, penso en flauta de madeira e digo, guau, esta xente guai. Penso nunha flauta de metal e digo, bueno, está bien. Claro, o sea, cando CIS faga unha escala sociodemográfica dos instrumentos, digamos que cando pregunten o un representa a percusión, o 5 representará a corda e nos intermedios teremos a eses que se van tocando un pouco no espectro político dos instrumentos. Exactamente. E logo, por exemplo, creo que tamén hai como diferentes vibras de instrumentos. Por exemplo, para min, violonchelo é moi superior a violín. Pero porque como que eu sinto que tería máis afinidade cunha persoa que tocara o chelo que cunha persoa que tocara o violín. O sea, se dentro... ¿Qué? A ver, superior en que sentido, entón? Superior a nivel racial. No, o contrario. O sea, se acorda, para min son como persoas rancias e clasistas, o violín está
arriba da ranciedade e clasismo e o chelo se acerca máis á percusión. En plan, como que dentro... A ver, en realidad, estou a tope coa túa teoría, que o sepas. Gracias. Alguén máis, se queredes. Podedes desenvolver. No, creo que Lidia conteste. A ver, eu é que me levo ben... É que me levo ben ca xente que toca o violín, a viola, creo que son instrumentos super guais. Alguén que toca o saxo, según ti, onde iría, entón? Buah, é Ti crees que alguén que toca o violín levase ben con alguén que toca o saxo? No, para nada, no. E evento metal e corda. Sí, é verdad, pero xustamente o saxo creo que está máis cerca de... Da percusión, Sí, completamente. Claro, pero por exemplo... A nivel clases, o sea, clases de instrumento. As flautas creo que sí se achegan máis o... O sea, as flautas de metal. Un bo oboe. O boe vento madeiro. Genial. Claro, é que, ves? Mira, Luz de Tea, eu tiña unha amiga nunha orquestra que tocaba viola e dicía que hai afinidades e clases. Es que es verdad, ves? Teoría comprobada. Luz de Tea, se tiñas unha amiga que tocaba viola, estás clasificada. No, pero por moito que che guste o vento como a min. Pero tiña unha amiga, igual por eso xa non son amigas. Bien. Efectivamente, así facemos amigos. E que pasa se, entón, a persona que toca violín, batería, yo que sé? Entón, No, claro, no, pero eu dicía, o sea, coa afinidade que teñas cos instrumentos. Eu por tocar non toco nada. O piano. Claro, espera, Fran, non te adiantes. Eu esta pregunta xa lle fixen a Lidia e quero lembrar que me dixeches corda. Eu aceptei corda porque me parece que encaixa mellor coa miña teoría. Esto es prevaricación, sí. Que o piano é corda. Sí. Que os pianistas son estirados tamén, entón. O piano é corda e percusión. E as dúas. Bueno, polo ben desta teoría imos deixalo en corda. Nin que isto fora... Que? Unha democracia. Claro, que pensamos? Que valoría es democracia, non? Outra pregunta que eu tiña que preguntou Luz de Tea antes é que facemos coa xente que canta, porque eu como que non cheguei a desenvolver esta teoría. Claro, eu unha vez paseando con Lidia dixenlle a xente que canta e corda polas cordas vocais. Lidia se descojonou e nunca me chegou a contestar. Entón, é unha pregunta que eu aínda teño aí. Eu, sinceramente, por como... por las vibras que me dá a xente que canta, eu diría que son vento, máis que corda. Pero estou aberta a debate. Que pensamos? Boa, que sabes? É que cantando podes... O das cordas vocais parece unha fantasía. ¡Viva el vino! No, pero podes xogar a ter voz percutida. Igual hai xente que ten un estilo de cantar que é máis percutido e outro non. Ves, entón pegalles máis o vento, porque son como o sea, sí, claro. Vento metal e vento madeira. Eu, se queredes, douvos a resposta de ChatGPT a esta pregunta. Queredela saber? Queredela saber? Sí? Vale. ChatGPT di a voz humana considérase un instrumento de vento, xa que o son se produce pola vibración das cordas vocais cando o aire pasa a través deles, aínda que as cordas vocais lembran as cordas dun instrumento. Non se pulsan ni se premen como un violín ou unha guitarra, senón que funcionan máis como unha lingüeta vibrante dentro do fluxo de aire. Entón, eu repreguntei,
E se non me gusta, porque a miña teoría é que é de corda, di, pois gústame moito a teima túa. Se queres defender que a voz é un instrumento de corda, podes argumentar que as cordas vocais vibran como as cordas dun violín ou dunha guitarra cando se tensan e relaxan, modulando o son. En certo xeito funcionan como as cordas dun instrumento. Poderíase dicir entón que a voz é un instrumento híbrido. En conclusión, cando lle preguntedes cousas a ChatGPT, pensade tamén que está pensado para contestarvos o que vos dé a gana a vos. Bueno, pero a primeira resposta foi vento. Sí, pareceme ben. Sí, eu creo, o sea, claro, cantar sin aire non podes cantar, eso é verdade, entón. Pois xa está. Unha cousa, Pero é que podo. dentro... Ai, perdón, que? Podo. Sí, claro, adiante, espírito. Se a gaita leva unha palleta que é a que a fai soar, a voz é vento. Porque as cordas vogais son tamén como unha palleta. No? Ben ilustrada. Espírito. ¡Qué contento! Moi bien, Genial. espírito do bosque. Faremos un par de sacrificios esta noite en honor a ti. Pero cantos cantantes non entrarían na túa clasificación de vento, porque mima. Claro, pero por eso creo que están ben en vento, porque poden tirar máis para percusión ou máis para corda. Non hai fisuras. De fisuras, nada. Entón, a cousa é que, claro, aquí estamos falando bastante de instrumentos híbridos e demais. Entón, eu, pois, fixen así unha, como se di, como unha pequena recollida, porque, repito, como non me gusta a música, tampouco teño moita idea. Entón, se hizo lo que se pudo. Es verdad. Vou fazer un inciso pequeno, pero debo dicir que Laura, cando me dixo isto, comparou o non me gusta a música. No, Lo siento. Ahora sí va a ser cancelada. Dixo, Sí. para min é como a xente a que lle dá igual o fútbol. Pois para min a música é igual. Foi como... Eso sí doe, Vale. Non o entendí. Que eu dixen que eu me sentía coa música igual que Como a co xente que fútbol. di que non lle gusta o fútbol. Sí, o sea, para min, o sea, claro, Me parece máis grave. aquí entra o matiz. Para min, emocionalmente, a música e o fútbol están ao mesmo nivel. Guau, Es puras decir- declaracións. Es decir, Pof. me da Wow. moi igual, pero, a nivel cultural, eu entendo a importancia da música e de verdad que valoro moito o traballo dos músicos. Guau, editaremos este clip que se sacará para cambiar música por fútbol y músicos por futbolistas. Y se subirá. Con inteligencia. Lo siento, de verdad. Que lle fago, nacín así. Bueno, está ben. Esto vai de opinións impopulares, a min tamén hai cousas que non me gustan. Pues es verdad, non teño que pedir perdón No, por esta no, opinión, te gusta. pues ya está. Aquí non se pide perdón polas La opinións. música, una mierda. Moi bien. Sergio cortando este canciones. Por supuesto. O que dicía, instrumentos híbridos, que é o problema que temos. Entón, eu fixen unha recollida, creo que necesito axuda para clasificalos nesta teoría. Algúns precisamente porque son híbridos e outros porque como que son menos coñecidos, entón creo que aquí está a dicotomía entre que es unha persoa super outsider, que non te importa nada, entón decides tocar un instrumento porque ninguén coñece, ou que queiras facerte super especial, o sea, como salientar en plan, guai, que eu toco un instrumento super raro, non sei que, entón creo que están como esas dúas vertentes, entón non sei moi ben que facer con isto. Fran / espírito.
Que facemos co acordeón? A hora de clasificalo ou de clasificar a xente que toca o acordeón? A xente a que lle... O sea, claro, Eu se teño unha alguén teoría. di, o meu instrumento favorito é acordeón, eu non sabería Eu teño O unha sea, teoría. que penso desta persoa. Teño unha teoría. Vale. É como os cantautores, o sea, o concepto actual que temos os cantautores, pero como 30 anos antes. Non entiendo. El rollito. O rollito cantautor de non sei que, 30 anos antes. Que? Co acordeón, dices. Sí. Ou como se chama o que lle das a manivela tamén? Zanfona. Non, a zanfona non. Ah, Que é como acordeón, parecido. Bueno, cajita de música. igualmente, ese é o meu punto de vista. De todas formas, como organillo. Pero bueno, o organillo igual é un pouco máis... Quero ser un acordeón e non me dá. A ver, eu a xente que conozco que toque o acordeón son xente moi guai, moi maja. Así como... Pero guai en plan... Cantautor. Claro, guai en plan vive na súa burbulla ou guai en plan esta persoa non me parece que sexa humana. Está comprometida políticamente. Según a túa clasificación, estaría cerca dos de percusión, creo. Pola xente que eu conozco, pero... Igual o acordeón está... o sea, creo que sí que é máis un instrumento de vento, entón diría que está máis ou menos ao nivel de vento madeira. Sí. Sí, que nos E parece. están comprometidos políticamente, repito. Claro, é que Se moja. isto é o que fai que sexan máis de percusión, porque claro, as persoas de vento, como están na súa burbulla, es como un pouco como las hierbas. Que pasa? En unha batucada, por exemplo, non verías un acordeón. É outro tipo de compromiso político. Bueno, Donde sí. Quen sabe? O mellor é unha idea, claro. Es verdad. Hai de todo hoxe. Seguinte instrumento. Armónica de vidro. Eu isto non sabía que existía. Isto xa para empezar. A mí me parece a rueca do Ceniciento. Sí, pero me parece fascinante. Me parece súper bonita. O sea, creo que sería como decoración na casa. Porque tocar non hai... Parécese a langosta boxeadora. Sí. Un pouco. Pode haber algún patrón común nos meus gustos estéticos. Si non sabedes o que é a langosta boxeadora, ide a YouTube de Valuria, suscribirvos e a ver o capítulo das rochas, que é o terceiro. Pero non, despois, o sea, despois do directo, non agora. Claro, é que eu con este diría, claro, que realmente non creo que ninguén intentase facerse o guai dicindo, guai, que toco a armónica de vidro. Sabes? O sea, como que me parece Algo súper para de ocultar. outsider. Algo para ocultar. Ocultar que? Ocultar en plan, que guai, vas ao conservatorio, ou foches ao conservatorio, e que instrumento tocas? A armónica de vidrio. Claro, imagínate que hai unha purga política no teu país. Igual dices armónica de vidrio e acabas no gulag. Quen toca a armónica de vidrio? Non o toca calquera. É legendario, un instrumento. Por favor, ojalá topara a alguén que toque a armónica de vidrio cando, non sei, en comentarios deste vídeo en YouTube ou algo así. Como sona unha armónica de vidrio? Non sei. Xa, non sei, claro, é que o vidrio se frota como cando frotas así as copas con un pouco de auga. Mira, xusto que estaba dicindo Luz de Tea. Entón, claro, o sea, que ti me digas que intentas facerte o guai facendo... É como o DJ do Pleistoceno. A ver como sona.
Vale, hai que mollala. É como cando tocas coa copa. Sabes? Terceira persoa que o vi neste directo. Wow. Sí, pero eu hoxe vou máis lentiña. Entón, sinceramente, creo que sí que diría percusión. O sea, en la que non se golpea, me parece moi de percusión. Voto a favor. Que pensamos? Vidro fretado, igual que corda fretada. Podría ser. Pero aquí non hai corda. Xa, bueno. A mí me parece perfecto. Me parece bien. Compro sin ningún tipo de duda. Genial. Seguinte instrumento. Guai, Ocarina. O sea, clarísimamente isto é un instrumento de vento, pero que pensamos da xente que di a ocarina é o meu instrumento favorito? Antes de que respondades a esta pregunta, tedes que saber claramente que levo 1 ano e medio intentando ter tanto cartos como decisión para ver que ocarina me quero comprar, porque quero aprender a tocar a ocarina. Ahora podedes xulgarme. Claro, eu creo que, o sea, se eu tivese que dicir un instrumento que define a miña percepción do instrumento de vento, diría ocarina. Entón me ten moitísimo sentido que ti puxeras o vento de primeiro e que digas quero tocar a ocarina. De feito, vi a xente que toca a ocarina top e era como, por que non podo ser ese señor Rolando? Claro, eu creo que a ocarina é a definición da miña definición de vento. Guau, é que é chunguísimo. Eu provei a tocar a ocarina, é chunguísimo. Primeiro pensei, será parecido á flauta do cole, pero non. Xa, no. Eu é que vin e como que recomendaban que non podías comprar unha destas de merchandising do Zelda de 10 euros porque non sonan unha merda, sonan como un pitagol e hai que comprar unha cara boa para que sone ben, además de saber tocar, obviamente. Falando de instrumentos de vento, o que non metín e debería ter metido porque me parece que está ao nivel da ocarina, non a nivel de dificultades, senón de vibras. Os paxariños estes que metes auga e soplas. Paxariñas. No. Sí. Esas que as que se compran na feira de Buño ou Guau. Boa, cantas veces tiña na miña casa. Dios, non pequena, por favor. Cántame. Sí. Ahora si aprendo a facer cerámica, vou aprender a facer desas. Porque como sabedes, na crise dos 30, tens que aprender a facer cerámica. Escalada, cerámica, running. Tocar a ocarina. Tocar a ocarina, bueno, tocar a ocarina igual é máis de deep web, algo máis oscuro, Pero bueno, nos vale. Genial. Seguinte instrumento. Máis instrumento. Creo, non... o Ceremín, que tamén o pediu Luz de Tea. Pues claro, este é un instrumento que non se toca físicamente. Entón, non sei que facer con ele. Que hacemos, gente? Claro. Que chasco, os instrumentos electrónicos que... Claro. Que facemos? Porque... Claro, como o teclado, así... Bueno, iba a decir autotune, pero autotune é como eso, como é como afinar un instrumento. Son outra categoría. Son el futuro. O Ceremín con non sei cuántos años. Laura, dígame. Hai unha carencia na túa clasificación. Porque non tens en conta os instrumentos electrónicos. Porque estamos trabajando en... Claro, esta é a primeira clasificación. Haberá unha clasificación 2.0. De todas formas... Bueno, claro, sí. É que non sei que facer cos instrumentos electrónicos. Hai alguén que se anime a querer desenvolver isto? Eu creo que a xente que non encaixaba no conservatorio, na música en xeral, e foi como, voume buscar unha excusa
para tocar algo que ninguén toca, que ninguén sabe como se fai, para encaixar un pouco aquí. O sea, é a xente que quere encaixar na música sin ter puta idea. ¡Guau! Entón, podemos dicir que a xente que toca instrumentos electrónicos ou que diría que son os seus favoritos teñen aí como unha carencia de autoestima. Ten traumita de abandono. Traumita de abandono. Me gusta. Vou incorporar isto. Genial. Claro, esta é a xente de hazme casito. Guau. Sabedes que Avicii, esto según o documental, como que él, que eso, que era como un xenio na produción musical, como que os instrumentos non se lle daban moi alá e non atopaba moi ben como o seu sitio a hora de donde toco, donde fago tal, pero como que tiña un concepto da música como na súa cabeza moi bo. Entonces, como acabou mezclando todo para facer as cousas que facía. O tío sin saber tocar ningún instrumento. Despois sí que aprendiu pues, teclado, guitarra, un pouco tal, pero como que cando empezou a producir, en teoría, non sabía tocar ningún instrumento. Que hai bastante gente que se cree. Xa, entonces igual encaixa un pouco aí. Genial, me gusta. E ademais, isto me leva ao seguinte punto que eu creo que é super importante nesta teoría. É o componente de clase. Porque creo que hai moitísimas diferenzas, o sea, ainda que esta clasificación sí que se mantén, creo que hai moitísimas diferenzas entre xente autodidacta, xente que toca en bandas de música ou xente de conservatorio. Adiviñade quen é máis clasista. Uau! Os autodidactas, seguro. Sí, verdad? Os autodidactas. Eu creo que os autodidactas son os máis alternativos. Claro, é que eu creo que o sea, os autodidactas encaixan moito coa definición que eu teño de percusión a xente de bandas de música. Un pouco tamén coa xente de vento e conservatorio de corda, 100%. Sí, encaixame ben. Claro, rollo, pero charanga, sin de que sea percusión e tal, tamén entra un pouco nesa idea sí, pero de colectividade. A vibra do ambiente. Sí. Buah, pero Sí, hai moita xente de conservatorio que non acaba o conservatorio e que queda hasta as narices do conservatorio, entón está por aí explicando. Como? E acaba na charanga. Por exemplo, claro. Entón, Eu creo que eso é como Lucifer, é como o anxo caído, é darse conta de que non encaixas nun sistema que realmente é super agresivo, que che intenta facer encaixar en determinados estereotipos, que ao final se basea nunha presión constante, como pasa con deportistas de élite e demais, e darse conta de que amas a música, pero que ese camiño vai facer que a mellor acabes odiando. Entón buscas o teu camiño alternativo. É como un despertar. Saír do conservatorio. Nos gusta a xente que sale do conservatorio. Sí, estaba buscando, porque, claro, estou, pode decir falando mentres, estou buscando porque eu lembro ter feito algunhas capturas sobre reflexión sobre o conservatorio, pero agora non sei onde están. Atopeinas. As capturas son de Yamini, que se non a seguides, pues, realmente un pouco muller orquesta. Poeta, activista, antirracista, esas cousas, e dá clase nun conservatorio. Espera, en que orde estaba isto? Claro, justamente unha das cousas que dixo é que o conservatorio... Só unha interrupción, perdón. Isto co Ceremín de fondo?
Bueno, Ou pasamos de Ceremín xa. Es verdad. Quedan 6 minutos, porque igual non me lembro. Non sei que puxen. Bueno, escaletas das miñas. Vale, da igual. Genial. Entón, el o que dicía era que o conservatorio podía ser ou unha cárcere ou unha ferramenta. O sea, que ti tes que saber como utilizarlo. Me pareceu unha reflexión super interesante e aparte xustamente o que dicía é como que se critica moito o conservatorio, que eu sí que o fago, sen ter pasado nunca por ningún, pero pero que realmente ese clasismo está na sociedade. O sea, non é só cousa dun ámbito. Entón, que pensamos desto? Sí. Eu iba a decir que ademais nos concerts, pois mira, Jamini, por exemplo, o sea, cada vez vai habendo xente máis guai, con outra perspectiva, e iso está se notando tamén, creo. Entón, pois, que estes espazos os vai ocupando xente que xa ten outra mentalidade en canto a música, en canto a vida, pois, claro, notase moito, non? Entón, Jamini, toda a razón, apoiamos tu opinión. Sí. Genial. Díxenos o espírito do bosque que quedaban 2 instrumentos. Imos facelo rápido porque nos quedan máis juegos. Así que... Non nos queda. É verdad. ¿Qué pensamos de esto? O sea, evidentemente hay percusión, pero... Evidentemente. ¿Qué pensamos da xente? Vou ser Valura ahora mismo. Sin tocarlo nunca na vida, pero encantaríame probar. Algún día probarei. Paréceme un instrumento... Dios, igual me cancelan a tope, pero pareceme un instrumento súper fácil de tocar. Como asequible para calquera persona, sabes? En plan... Buah, oxalá, encantaríame. Eu teño que dicir, o sea, gustaríame moito tamén aprender a tocalo. Gústame as vibes da xente que o toca a cachos, gústame os vídeos da xente que o sale tocando así, pero creo que hai unha fina liña entre que guai eres, estás tocando jandrún, me gusta tal o rollito e red flag absoluta. Eu creo que este é o exemplo que eu dicía de xente que escolle instrumentos máis raros por facerse a guai e destacar. Sí. Me dá un pouco esa vibra. Pero es que ahora é mainstream. Claro, e que este é o rollo, que como que empezou sendo así e hai... É como o surf, ao mellor un pouquinho. Sí, es verdad. Sí. Rollo que é un pouco alternativo, pero como José Manuel, hai 400 personas en tu playa. Por favor, supéralo. Claro, Teremos sí. que esperar a que pase de moda para saber quen é guai e quen... Pois nada, xa non compro un, porque senón... Logo miran as típicas persoas de no, es que yo esto ya lo tocaba de antes de que se pusiese de moda. E o Eru, que é o Eru? Podemos pasar o seguinte. Se non me equivoco, é como unha especie de violín. Agora Home madre. Quero dicir, non sei se é chinés ou japonés, pero a túa racistada está super bien. A ver. Parece un pouco home madre, me refiero. O de abaixo, eu que non vexo ben, é unha. O de abaixo, creo que se apoia no chan. Claro, igual é máis de lo que violín. Pero pode ser artesanal. Ah, sí, claro, sí. Entón que ten de racista. Que ves un instrumento que non coñezo e o xulgo sin saber ni siquiera si ten unha procedencia diferente á miña, que probablemente non sexa europea, colonizadora e occidental. Por supuesto. Moi bien. Si he sido racista. Que pensamos disto? Porque claro, é que isto é corda, pero se alguén en Europa toca isto, que pensamos desa persoa? Necesitaría ter rasgos para que non sea apropiación cultural.
Ou non, non sei. Sí, é que non sei moi ben que penso desto. Pensamos que puede ser que seamos cancelados se nos metemos. No, a ver, o sea, evidentemente eu creo ou ten morriña ou é un especialito. Sí. Este vai dentro dos cos electrónicos. Genial, pois podemos meter coa xente que toca os electrónicos. A excepción. Me parece ben. Vale, estupendamente. Me parece ben. Vale, seguinte xogo. Que nos cierra Twitch. Sí, es verdad. Seguinte xogo. A ver se, xa que aínda non nos cancelaron, a ver se desta así. Ojalá. Igual que creo que os instrumentos de cordas son de persoas rancias e clasistas, creo que hai que facer unha mención especial a xente que leva a guitarra de paseo ao parque ou á praia para que ti te enteres de que tocan a guitarra. E isto aplica Isto aplica especialmente a homes. E fago o disclaimer aquí de que Lidia é a persoa que leva a guitarra ao parque. Mira, unha cousiña, mira. Que di Fran que xa acabo eu o programa. Vale, que ele marcha xa. Genial. E di que nada, que xa sigo eu, vale? Veña. Vale. A ver, anécdota. Unha anécdota rápida. No, creo que vou deixar para o próximo programa. Sí. Sí, pero se non nos vamos a ir moi longe. Valuria con cliffhanger. Sí, se non es que nos imos ir a moi tarde. Facemos un quiz. Genial, pues cliffhanger. Genial. Seguinte diapositiva, Fran. Que Fran marchou. Ah, es verdad, espíritu, perdón. Eso, consideramos esto unha red flag. Eu xa dixen a que todas partes ou ao parque e á praia? Porque claro... A todas partes. Bueno. E o rollo non é levarla, e non tocarla. Eso está mal posto. Hostia, o sea, quero dicir, se a levas... No, me refiero... Claro, o sea, que ti, por exemplo, te poñas, pues te sentes nun banco e resulta que o teu colega chega 10 minutos tarde e ti dis, pues buen momento para ponerme aquí a tocar la guitarra. Depende. A ver, eu baseado na miña experiencia e na miña anécdota diría que é red flag. Entonces, bueno, pues veña, vamos a poñer unha red flag. Además, Laura odia a música, o sea, tengo que odiar. Para mí é super red flag. Gulag de músicos callejeros, check. Lidia? Eu direi que depende. É que, jope, vivo ao lado do parque. Eu, cando levaba a guitarra, era para estudiar e dábame cousa que me escoitaran, en plan, como que o facía super baixo. Así que... Oh, pero eso é moi lindo. Claro, que eso es lindo. Sí, mientras no te escuche, si no la cárcel. Claro, como por escándalo público. ¿Cómo yo voy a decir que red flag? Bueno, pues deixamos el red flag a medias. Siguiente, ¿no? Genial, siguiente. Chan, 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 chan. Perdón. Oh, Dios mío. Esto, puse en ese cadro específicamente... O así no me llevo, cremón. Esto é xente, en plan, que ou se dan a man ou se abrazan así e empezan como a cantar. Sabedes que, o sea, non é cantar en plan cumpleaños feliz ou cantar así baixiño, senón cantar a grito pelao, mentre se abrazan en plan abrazo colectivo. Esto para min tamén é super red flag, pero... Eu teño que decir, mentre busco o cartel de cancelada, que este ano as letras galegas se dedican á poesía de transmisión oral, é dicir,
as pandereteiras e demais, que se reunían en lugares públicos, non as deixaban, porque realmente era un espazo como atesourado polos gaiteiros, pero, pues, ainda que están relegados ao ámbito privado, tamén pues, buscaron o seu espazo público e estamos a tope con elas. Así que nada de red flag. Laura cancelada. Que cante la... Eu direi que pasa entón cas foliadas. No, as van aparte, eso non me parece real. Pero as foliadas créanse, pero que se crean a partir de... Este cuadro é unha foliada. A mí non me engañe. Bueno, vale. 2-1. Sí, estou convencida. Genial. Pues 2-1. Genial. Uf. A persoa que di que escoita de todo. Puxen o top 50 de Spotify por un motivo, porque eu creo que a xente que di que escoita de todo escoita o top 50 e pouco máis. Que reggaetón, como dicen. Señores. Eu digo que escoito de todo, casi de todo, porque reggaetón non. Pero direi que pago de verdad. Pero por influencias de alumnos que me dicen este artista no sé qué, este no sé cuánto, tal. Y al final acabo mezclando ahí mogollón de cosas. Igual ahora te quedas solista. De todo seguro que no, pero... Claro, pero vamos a ver, por ejemplo, escoitas heavy metal. Oh, é verdade, eu non. A ver, Non escoito no, pero teño escoitado heavy metal algún tema. Claro, non é o que escoito, non. Por eso Claro. digo, casi de todo. Pero realmente non escoitas de todo. Xa, de todo non, é verdade. Agora quen se queda solo? Non é de fiar, digamos. Non sei se é red flag, pero non hai que fiarse. Non, eu creo que non me fiaría dunha persoa que di que escoita de todo. Genial. É mentira, sempre. Pois reportamos. Persona que escoita todo, reporte. Genial, seguinte. Vale, aquí é certo que xa me viñen arriba. Cancelado esta xente. No, aquí xa me viñen arriba, porque sinceramente a miña opinión é que non é asunto meu que faga xente nos concertos. Tamén igual porque eu non vou a concertos, entón, pues, non teño opinión sobre eso. Pero me apetecía ver el mundo arder. Eu teño opinión cancelable. Genial. Digamos, podemos. Sí, claro. Un disclaimer, todo o mundo ten dereito a facer o que lle dé gana nos concertos, pero, José Manuel, o teu vídeo intrascendente non lle vai importar a nadie, non vai cambiar o mundo e, desde logo, tampouco vai a axudar ao artista máis que lle compres un disco. Por lo tanto, se queres ir disfrutar dun concerto, pode gravar unha historia, 2 historias, pero, por favor, non teñas o puñetero móvil encendido, grabando todo o concierto, porque, unha, vale perder, o cal é unha tontería que compres unha entrada, e 2, vas molestar ao resto. Así que, hasta aquí mi opinión cancelable. Eu sobre isto, é verdad que sí que escoitara algunhas persoas dicir que como que non lles gustaba gravar os vídeos porque cando se estaban grabando estaban moito máis pendentes do que estaban grabando que do concerto, que logo ademais non volvían ver os vídeos e que de todas maneiras se os volvían ver non estaba como a conexión emocional que faz co directo, entón que tampouco lle servían de nada. Pero como digo, me dá bastante igual o que faga a xente neste sentido. Lidia, móllate. Eu gravo moi pouco. Vale. Pero, direi, non me acordo en que concerto foi, a unha persona adiante que eu pensei que non existía destas que gravaran absolutamente todo, en plan, todos os temas. Estuve a punto de decirlle, para ver se paraba, se entendía a ironía. Estuve a punto de decirlle que lle daba o meu número para que despois me pasara os vídeos e tal. En plan. En serio, que era como, non me lo puedo creer. Guau. Claro, en os teus concertos, o sea, se ti vistes, e que estou pensando nun capítulo de Friends,
no que Phoebe está tocando, está cantando, e hai como unhas persoas ao fondo da cafetería falando e para e di, mira, disculpa, é que non podo tocar se estás falando. E aparte, estou eu aquí tocando, o sea, me puedes mirar. Me puedes mirar. Lidia, se nos ven conectos, alguén estuviese así grabando todo, diríase algo. Sería incómodo, non sei se lle diría algo ou non. A ver, igual directamente sería moi guai que fixera, eso é verdad. Igual unha tiza ou algo así. A cabeza. Sí, como cole. O un No, pero zapato. deixaría caer algo, seguramente, porque... Buah, sabedes que faría eu? Diría unha canción a que menos me gustara do meu disco e diría, vale, podedes gravar agora unha historia durante esta canción e o resto, a persona que saque o teléfono, tiro un zapato. E xa está. E está aí. Lidia anotando para os seus concertos. Creo que o duende nos pasou a seguinte xa para que non nos entreteñamos máis. Sí. Así que, seguinte, que antes mencionábamos o autotune, consideramos red flag dicir que se utilizas autotune non é música. Eu creo que un pouco sí. A mí me parece super red flag. Sí. Sí, depende de como utilices sempre tamén, pero sí, é unha ferramenta. Claro. Como se dices que non utilizas o afinador de... Claro, o sea, eu creo que aquí o rollo é... O sea, a mí sí que me molesta cando utiliza autotune e di que non o utiliza. Pero porque eso me parece mentir. O sea, evidentemente es mentir. Pero me parece que podes utilizar as ferramentas que tes para o que queiras, non? Sí, aparte, eu creo que é un debate tamén como que había igual un pouco antes, cando empezou o boom, que ahora, o sea, ahora creo que é máis red flag que alguén diga isto, porque como, tío, faixe absolutamente todo con autotune porque joder, facilita moito. Traballo da xente que monta, de todo. Entonces, non sei. Sí, eu creo que sí que é certo o que di Fran que é un... O sea, eu sí que o consideraría un instrumento. Sí. Lidia, non estás moi convencida. No, sí. Estaba nese mismo mood. É que aparte o autotune utilízase en, bueno, claro, nos concertos a gran escala, festivais e todo eso, en realidad está en todos os escenarios prácticamente, ou sin prácticamente. E despois hai outra xente que o utiliza en maior medida e outra que a que non se lle nota, pois, guai, pero claro, sí, un instrumento máis, sí. Seguinte red flag, dicir que só o reggaetón é machista. Sí, porque... A ver, igual non é tanto red flag como obviar a realidade que o 90% obviar a realidade do patriarcado me parece bastante red flag. Sí. Sí, o sea, sí. Bastante consenso aquí. Sí, genial. Non sei se quedaba algunha máis. A miña favorita. Aunque, aínda que a mellor a veces o a cachos podemos facelo un pouco, eu creo que facelo en xeral sí que é un pouco red flag. Recordemos que empezamos este directo dicindo que se podía analizar como eran os alumnos dependendo de que música cantaran. Sí. Claro, pero en Valuria se podese xulgar. Despois na vida real, ¿no? O que pasa en Valuria se queda en Valuria. Claro, isto é unha vía tamén, Xulgaría... No, polo tipo de música que escoita, no. Igual polo tipo de música según a mensaxe, aí sí. Eu creo... Claro. Claro, pero se alguén escoita Bad Bunny, hai que xulgar. O mellor non.
igual non por algo en concreto, o sea, non por Bad Bunny en concreto, pero igual se ves todo o que escoita e todo segue a mesma liña e o mesmo patrón. Hombre, sí, si a lista de reproducción de Spotify es Viva la Legión, Claro. Marajolas, no sé qué tal, pues igual sí que che vou xulgar tamén, José Manuel. Pero sí, non sei. Sí, podemos xulgar un pouquiño, o que nos apetece. Sí. Genial. Estupendo. Xulgar o que nos apeteza. Por que non? Moi boa conclusión. O tema das linguas, claro. É que se non entendes o que estás escoitando... A día de hoxe non entendes porque non queres que tes ChatGPT, tes Google, tradúceme la lyric. Pero bueno, tamén está ben eso de ojos que non ven, oídos que non escoitan, corazón que non sinte. Entón, ao mellor prefiro non saber, usted xa melodía e pa diante. Podes acabar escoitando unha burrada, claro. Es verdad. Bueno, pero sí, hay que estar informada. A los ignorantes también los juzgamos. Genial, así me gusta. Gulag para unos, banderitas americanas para otros. Genial. Genial. Seguimos. Pues entonces nada, creo que o único... no, espera, sí que nos queda algo. Hai xente, este era xa o último. De verdad, te echamos este directo porque se nos está yendo un pouco hoxe. No. Menos mal que Francia está durmiendo y que está o espíritu aquí inmortal. Antes de pasar a nosa última... Menos mal que estou eu por aquí, porque senón... Antes de pasar a nosa última sección, hai que facer unha mención a unha persoa que me dá razón públicamente con esta teoría, que foi un vídeo que atopou Lidia e me dixo, tes que miralo. Por favor, producción, podemos poñer este vídeo. Non me acordaba. Wow. A mí me encanta este rapaz, sigo en Insta. Dicen las malas lenguas, vas a ver que cada instrumento, cada persona que toca un instrumento X tiene una personalidad muy específica. He podido ver que es absolutamente cierto. Voy a empezar con los viento metal, porque los viento metal se caracterizan por ser personas como muy flemáticas, les da igual absolutamente todo, salen mucho de fiestas, son los que van de empalme a clases. Pero a ver, los viento metales son majos, ¿eh? Ahora vamos con el universo de las cuerdas frotadas, que es un poco lo peor del mundo. Vamos a empezar con los violines, que es la parte que me toca. O sea, los violines son malas pécoras. Yo soy violín. Dejémoslo claro. Yo he de decir que he sido una divina de patito feo muchos años, yo lo reconozco. O sea, me arrepiento absolutamente. Y voy a hacer un apéndice aquí porque es que los pianos son exactamente igual que los violines. Lo que pasa es que ellos lo ocultan muy bien, pero como enemigos pueden ser peores que los violines. Todo el mundo se mete con las violas, todo el mundo dice que solo se tocan mal, todos dicen son los que llegan tarde, lo hacen todo mal. De hecho, claro, se dice que los violas son los violinistas frustrados. Los chelos son gente que tiene muy buen vibe, son absolutamente los rompecorazones del conservatorio. Mi primer heartbreak fue con una persona que tocaba el chelo. Los viento madera también tienen su propia jerarquía. Los más divas son los flautistas, que es la versión soplada de los violinistas, pero son divas un poquito progresistas. Luego están los clarinetes, que son golden retrievers, literalmente. Son gente preciosa. Ay, los guitarristas son un poquito raros, ¿eh? Y luego los oboes y los fagots, que son instrumentos francamente raros. Yo no me quiero meter con ellos, pero bastante estridente y del cual es muy difícil sacar un sonido que digas, ah, mira qué bonito. Los percusionistas son esta gente literalmente escapada de 100 pozuelos, en plan, muy mal de la olla. Sí. Que nada máis que engadir. Compramos. Nada máis que engadir. Son a fonte dese vídeo, así que non direi nada. No, agora tens que mollarte. Cando queiran definir este programa en menos de 1 hora e 32 minutos, poñeremos ese vídeo. Vale, entón, chegando xa ao final. Teoría aprobada ou teoría desestimada? Eu aprobo 100%. Lidia? Eu aprobo porque é túa, se non te vi as miñas dúdas. Bueno, mañá registramos a teoría. E a xente do chat que se molle tamén, e diga se aproba esta teoría ou a desestima. Quero ver que a xente utiliza por aí, citándome, evidentemente, pero utilizando. Eu diría que a teoría ten moitos furados,
Pero como todas as teorías, hasta que se demostre o contrario, teorías. Aquí solo utilizamos métodos científicos, está Es claro. verdad. Está claro desde o minuto 1, ciencia. Xa veredes no próximo programa de ciencia que hai. E de flipar. ¿Cómo estamos? Hype. Wow. Tiña un storytelling impresionante. Genial. Pois pasamos a nosa última sección, opinións impopulares sendo galego. E hoxe, como non podía ser de outra maneira, temos unha opinión relacionada coa música. Oxe, en opinións impopulares sendo galego... As verbenas son unha tortura. Que? Pensas que porque son introvertido non me gusta a música de verbena, odio sitios ruidosos e non me gusta trasnoitar? Bueno, pois ao mellor un pouco sí. Pero non é só por iso, e sabedes que un pouco de razón teño. Sergio, é unha mergade, non quero que haxa festas, son parte da nosa cultura, dan alegría ás vilas, amenizan o verán. Xa, bueno, unha cousa é que amenicen o verán e outra cousa é que me teña que pasar de xuño a setembro escoitando bombas de Palenque. Se a min pareceme señal que irades gozar bebendo garrafón ou perreando cun poste da luz que está diante duns altofalantes que che estouran os oídos cunha versión tecno del de los ojos negros me vuelve loca. Pero é que non é para mí. Bueno, por certo, que ademais entereime hai pouco que en algunhas festas como os Milagres ou na Barca, como di a tradición, hai peña que vai camiñando desde a súa casa ata a festa facendo ata 20 kilómetros. Ou seja, estás me dicindo que eu son raro, pero que vedes normal que xente que non se move en todo o ano se meta medias maratóns un xoves ás 12 da noite por estradas principais para ir ver o dúo Calú. Estades fatal. E se ti che gustan as verbenas? Posala. Estou totalmente... Queríame dárseme un aire o rapaz dos ollos negros. Eu son o rapaz dos ollos negros, en realidad. Que dicías, Lidia? Sinto estar en contra, pero eu... É que a verbena... Direi, verbena, con tapós pa os oídos. Sí, en realidade sí. O sea, a min non hai máis que poñerme no contexto e despois xa acabo eu bailando pogo diante do alguén. Pero non quero. O que máis amo dese vídeo que acabades de poñer é a Sergio nunha verbena xogando aí. O sea... O air hockey, ollo, Que hai máis de verbena que o air hockey? Pois moitas cousas. Bueno, pues creo que 1 hora e 34 minutos é suficiente para que vayamos despedindo este programa. Antes, encerrona. ¿Encerrona? Encerrona. Lidia, tócache confesar. Que cousa odias sendo galega que poida ser impopular? E cancelable, claro. A ver, non é encerrona isto, sempre facedes, non? Bueno, sí, pero... Sí, que odio. É que... A ver, tampouco é que odie, en realidad. Pero... É que non creo que sexa unha opinión impopular. Tampouco. Ajá. Tan. A ver. Non pode ser ao revés. Algo que me gusta e que a xente non lle gusta. No, claro que no, pero sí. Que a ele lle gusta e que o resto non, como a ti as gaivotas. Sí que é impopular. Bueno, unha. Eu quero as dúas. A ver, supoño que haberá máis xente, quero pensar, pero que non a conozco, iso é verdad tamén. Que a que lle guste, pero a min que en Galicia haxa días, sei que non é o normal, vale, pero que haxa días onde hai 32 grados. A min encántame eso. A favor do cambio climático. Negadora da Xenda 2030. Cancelado. O non, contaba con que a Sergio sí tamén lle gustara. Non me gusta o calor extremo. Odio con toda a miña. Tampouco me gusta o que fai aquí a veces. Pero bueno. Eu é que son team frío... Que non nos gusta nada, non nos conformamos con nada os jóvenes de India. Bueno, eu con frío sí que me conformo, Me parece bien. Dios, pero que abrir a porta para salir afora e que
Sexa como entrar nunha sauna, eu adoro Claro, unha lipotimia extrema. Me encanta. ¿A quién no le va a gustar? Un buen bajón de tensión. Bueno, máis que impopular. E a cousa que odias? A cousa que odio. Non sei que é o que odio. Uf. Sí sabes. O luar. Acaban de decir por aquí que odias o luar. Que dixo eso? Ou espredeando desinformación, por suposto. Non vexo o luar, así que non o sei. Ah, o luar, vale. A ver, decídeme cousas. Non sei que é o que non me gusta de Galicia. Prometo vos que estou no pensando. No, pero non ten que ser algo de Galicia. Ten que ser... Ah, vale. Claro. Claro, como a xente de, non sei, de Ciudad Real, por decir un sitio. Que nunca vai ver este podcast, por supuesto. A única persoa de Ciudad Real que nos ve suscribíndose. A ver, que odio. Dios, no. E non podes gravar un clip se non o sabes e o poñemos no próximo programa. Se tan fanera, isto tiña que estar preparado xa. Xa, pero é que non sei. Non hai cousas que odie. Sí que tiña preparado, pero non atopei ninguna. Podo decir que odio os adolescentes. Perfecto, genial. Adolescentes libres. É verdad, en grupo. En grupo, especialmente cando se xuntan, perfecto. As malas dos adolescentes. Eu teño... Adolescencia como concepto, en plan, etapa que tes que pasar sí ou sí si chegas vivo, la odio. Perfecto. Eu teño un montón de audios de Lidia queixándose de adolescentes. Teño probas de esto, verdad? Bueno, pues teremos que ver esas probas en off-stream, como se dice. E lembremos que Lidia dá clase de canto e moitos dos seus alumnos son adolescentes. Por supuesto, teria ver estos clips. Os meus son cookies, son mellores. Claro, entonces para ser un bo adolescente tes que ir a clase de canto con Lidia. Pareceme un bo marketing, a verdade. Xente que me paga, bien. Xente que non me paga, mal. Bien. Me parece Eu resumo a vida. A mí tamén me parece bien. Hombre, pois me parece unha opinión fantástica para ir pechando. Eu sinto facer tantos cliffhangers, pero claro, eu tamén pensei que me gustaría sacar esa sección, non como unha sección, pero sí algo que me xurde de repente de que preferirías. O que pasa é que, claro, como teño, resulta que me surdi unha soñando moi heavy, pero efectivamente vai quedar para o próximo programa tamén, porque non temos máis tempo, así que Lidia, vas ter que velo. Vas ter que ver o seguinte programa e así poderás mollarte. Aviso, é un pouco escatológico, pero é moi bo. E pouco máis. E pecharemos este programa. Sí, imos pechar este programa agradecendo a todas as persoas que vos pasastes por este directazo, agradecendo a Lidia que nos acompañara nesta viaxe tan surrealista polo mundo da música ou algo así, agradecéndolle a Fran e a Xinzo Trasno dos Bosques por estar aquí e facer tan bo traballo. Esperamos que non nos deixe para a próxima ou que nos mande a merda, porque tamén pode pasar. E iso, lembra que nos pode seguir nas redes sociais que tes por aquí abaixo, tamén a Obradoiro Digital Galego, e decir, temos a posibilidade de hostear, se queda alguén dentro do directo, a xente a outro directo que este por aí. Non sei se sigue o recuncho, se hai outra persoa que nos interese. Pero non se lle di hostear, que se lle di facer unha raid. Es verdad, pero como un boomer, pues facemos unha raid. Es verdad, hostear é o que nos vai Twitch en galego. Nos facemos unha raid. Xa nos dirá a Iago cal é o termo en galego para decir facer unha raid. Un raider. Non podemos. Non podemos, pois non hai raid. Pois non hai raid. De ver o que pasa aí. A dormir. A dormir todo o mundo. Moitísimas grazas por este tempo, por este espazo e vémonos dentro dun par de semaniñas, dun pouquiño máis, xa vos iremos dicindo nun directo no que imos falar de
Xa veres. Vémonos nun tempiño. Unos ojos negros me vuelven loca. Valuria, o fogar das renegadas.